Ante todo, César. Boa tarde con esta inmellorable presentación. Comezamos esta nova conversa Biosbarbia. Como sempre estamos na librería Cartabón. Hoxe 22 de marzo do 2025. Sabedes que esta librería é a orgullosa patrocinadora desta sección de Biosbarbia. E hoxe, ademais, conforme vayamos conversando, veremos que a nivel, ao chamar xeográfico, tamén ten moita relación con o noso convidado. A noso convidado é Xurxo Souto, é desas persoas que é excusado presentalas porque son afortunadamente moi coñecidas e teñen unha abondosa trayectoria, pero é de cortesía dar os datos mínimos da túa biografía, Xurxo. Xurxo naceu na Coruña no ano 1966, algo que creo que non todo o mundo coñece, que é licenciado daquelo, xe serías graduado en Filoloxía Clásica, de feito és docente desa materia, pero, lóxicamente, coñécese, eu creo que por dous ámbitos fundamentais. Son o da música, xa que fuches líder, voz e tamén músico dos Diplomáticos de Monte Alto, un grupo que foi moi representativo durante unha longa época en Galicia e que estaba dentro desa vanguarda que foi o Bravú. Nos falaremos do Bravú hoxe. E, ademais diso, pola literatura, pero non pola literatura en xeral. Eu non creo que non falaremos que sexas un escritor tal cal, senón que aproveitas a literatura, coido eu, para investigar na microhistoria. Eu creo que ese sería o fundamento dos teus escritos, non? É que comunicas un pouco co xornalismo, que é outra faceta que desenvolviches, especialmente na radio, onde, aparte de ser director da Radio Galega, de contidos da Radio Galega, fuches locutor e impulsor de Quack FM na Coruña e doutras iniciativas das que falaremos. Tamén quero agradecer hoxe, sabedes que estes actos están pensados para que os descarguedes no YouTube, que os vexades a través do YouTube, os descarguedes a partir das plataformas nas que estamos como Biosbarbia, tanto iVox como Spotify, pero hoxe temos a sorte de que está a librería Cartabón chea. Non sei se haberá algún plano dos que faga José Gorís, que é o técnico que nos acompaña e o que aproveito tamén para agradecerlle o seu bo labor e a súa profesionalidade. Non sei se en algún deses planos que faga veredes que está a Cartabón chea, e por iso quero vos agradecer a todos os que estades hoxe connosco, que compartades esta tarde de primavera, ainda que estando por fora non pareza moito, para acompañarnos esta conversa con Xurxo. Xurxo, benvido, moitas grazas por estar aquí. Ben achado e moi feliz de estar neste templo do libro galego. Exactamente. Que é Cartabón e que para min é literalmente a miña casa. E moitas grazas a ti, César, a Biosbarbia, por interesarvos por estas pequenas aventuras que fun facendo literarias ao longo dos anos. Eu sempre empezo un pouco polo comezo, pola infancia, que onde creo que por así dicirlo, que se crean esas fascinacións que despois desembocan na curiosidade, porque eu penso que o teu perfil é un perfil de curioso insaciable, insaciable e de creativo sin descanso, un pouco incluso hiperactivo, diría eu, non? Como recordas esa infancia en relación con esas cousas que falamos? Nací na Coruña, son coruñento. Yo soy de la tierra de la cascarilla. E tive a sorte que meu pai era mestre de XB. Entón, ata os 10 anos vivimos nunha aldea que chaman Recemel, na Somoza. Entón, tiña unha dinámica un tanto especial, porque durante o curso estaba na aldea e no verán volvía a casa, volvía a Rua da Torre, a Coruña. Entón, pois o que dicías ti, unha infancia de descoberta constante, de contacto coa vida, coa natureza, con un mundo que estaba fora dese mundo que aparecía na televisión, cunha lingua que estaba fora dese mundo que aparecía na televisión, e que creo que me excitou para sempre. Pois eso, a fascinación polas palabras, a fascinación polos nomes, a pena do portero. Hai pouco volvín ali a Recemel e sentí un drama absoluto, porque no meu horizonte estaba a pena do portero, que era o camiño, puxeron a canteira e desapareceu. Por iso aproveito para decir hoxe tamén que calquer acto literario que fagamos ten que levar ese lento de altri non. Non o capitalismo salvaxe, posicionármonos diante da realidade, e as cousas que nos gusta a realidade tamén é a literatura. Sí, unha infancia realmente, como debe de ser, de descoberta do universo, pero tamén da propia natureza. Recemel queda no litoral ou xa queda no interior? Recemel queda perto das Pontes de García Rodríguez. Cando teño 58 anos, a miña infancia era unha vida absolutamente tradicional.
Quero dicir que, pois, estas cousas que non sabe xente nova, pois si, os rapaces e as rapazas, pois, limitaban as vacas, o cando a eles iba de cando en vez, en que sempre era, tiña un status especial, que era o fillo do mestre, se había que lle as patacas, pois, o mellor unha familia, pois, uns rapaces non aparecían a clase durante 4 ou 5 días, algo que me chamou a atención é que os que vivían, os rapaces que vivían lonxe, vivían andando, entón, comían no colexio, e mira, o xantar era unha barra de pan e unhas onzas de chocolate. Dicir, un mundo que soa quizá bucólico ou evocador, pero para min foi a miña propia infancia. Teño moi presente esas amizades, esos sentimentos e esa plenitude, insisto, da natureza. Preguntaba se estaba no interior, no litoral, porque na túa obra literaria e tamén na túa obra musical o mar é fundamental. Non sei se justamente ese espazo da Coruña máis litoral, que era o espazo das túas vacacións, influía para que tiveses máis fascinación quizáis por iso que polo outro que vivías ali. No, a ver, é que a cousa do mar é unha obviedade, é dicir, a única forma de ser cosmopolita, de ser cidadán do mundo, que sempre dicimos, é principal por coñecer o mundo que tes diante do fuciño. Efectivamente, son da Coruña, pasaba ali, xa a infancia en Recemel, na aldea, pero vivía nun barrio, vivo nun barrio que é Monte Alto. O mar estaba por todas partes. Estaba a Torre de Hércules ali chamándome, convidándonos, nos seus xogos nos a contora, pero ninguén nos falaba do mar. No ensino ninguén che falaba nada do mar. Ese sentimento coruñento, son da Coruña, pois subimos, iso é un pouco ao público tamén, que estades aquí, subimos ao alto da Torre de Hércules e os terrícolas vemos auga, está ben, pero o mariñeiro está vendo os carpanchos, os barracidos, as tousas de leste, as tousas de vendaval, e o percebeiro dende alto da torre está vendo unha pedra que se chama o Gabouteiro, outros os coitelos de terra, os coitelos de mar, o xanrei, o xogadoiro, o boi, a vaca, o becerro e o becerriño. Entón, como pode ser que vivas diante desa realidade e que ninguén che fale diso? E se non tes, como dicías, curiosidade polo máis próximo, que faz no mundo? Entón, para min foi iso unha verdadeira búsqueda. Ata que comecei a falar cos percebeiros, co xente do mar, que me empezou a ilustrar e abrime un universo. E claro, ves o alto da Torre de Hércules, aí ao pé hai unha pedra que lle chaman unha furna, que lle chaman a furna dos touciños, hai un mar que lle chaman o xogadoiro, o carpancho, as torres de leste, as torres de vendaval, e no horizonte dinche, ali está o mar das Galiñas, aí está a Cona da Bella, aí está o mar da Ferradura, son os mares do Gran Sol, de Irlanda, que o mariñeiro está os vendo de alguna forma dende o horizonte da Torre de Hércules. Esa realidade que está diante de nós, que da que nada sabemos, e si se nos vai. Esa que dicía esta cultura galega, esta realidade galega, que dicía Stefan Morlin, non vivimos no fin da terra, vivimos no centro do mar. Galiza é unha pedra chantada ao Atlántico que ten que ter no mar o seu futuro, pero do que non sabemos absolutamente nada. E así pasa o que pasa. Naqueles tempos, no? A principios da década 70, xa hai bastante tempo disso, sí. Ti que eras fillo dun mestre, non tiñas unha vinculación directa co mar, creo, non? A nivel familiar non tiñades mariñeiros na familia, ou si? A ver, tiña, pero non o sabía. Claro, o meu... Perdón que xa quitaxe ese tema. O meu avó, un dos meus avós, era de Perillo. Perillo agora é un barrio residencial. Non, claro, Oleiros. A praia de Santa Cristina, el chamaba a praia dos Morouzos. Como nunhas xeracións se pode perder un topónimo. Que para rozar os toxos, utilizamos o fouciño, pero moitos zonas chamanlle o jabillo. Pois ali en Perillo chamanlle o jabelo. Que pode imaginar que en Perillo, hoxe en día, que o meu tío Manolo manexaba o jabelo? Bueno, pois o meu avó, Manolo Eiroa, que logo foi o fundador dunha orquestra mítica, os Satélites, andou nas bucetas. Foi pescador de baixura, pero iso non o sabía, porque ese mundo estaba como absolutamente oculto. Pero efectivamente, para min eu pensaba que non tiña nada que ver coas cousas do mar. Entón, como chegas? É dicir, hai unha curiosidade individual túa, vamos a chamar de nacenza, pero ten que haber un contacto. Tes que dirixirte a eses percebeiros dos que falabas, onde os encontrabas, como te dirixías a eles, en que momento, se era xa cando eras cativo, xa cando eras máis mozo, en que momento de repente esa curiosidade polo que non che explicaron que tiñas á vista, pois consigue máis ou menos materializarse. Vale, pois teño ben codificado iso. Eu estaba traballando en Radio Coruña, na cadena SER, e nese tempo, penso que me encargaron para algún xornal, colaboraba con a Opinión de Coruña, un traballo sobre os percebeiros. Entón chamei a Corme, e se estaban fartos en Corme de falar de percebes. Chamei a Cedeira, se estaban fartos. E dixeme un veciño, dixeme, ti és parvo, xo, és parvo redondo. Andas buscando percebeiros pola parte de lonxe, e ali, na rúa Miguel Servé, a carón da tua casa, a paralela, no Bartolín paran os percebeiros todos da torre. Era parvo, estaban ali diante de mí e ninguén me explicaba, eran veciños que decían as súas caras.
Entón, fun por ali, e claro, non podes chegar ala, bos días, aquí hai percebeiros, non. Coñecía un rapaz que me dixo, que me contou un conto así interesante, que había dous percebeiros nunha pedra que chaman a Rabaleira que estaban pescando en veda, cando non se podía, de súbito pasou por enriba deles un helicóptero, pensou que era o helicóptero da Comandancia Marina, que se os cacharan, entón querían marchar, pero aguantaron un pouco máis, volveu pasar o helicóptero, tiraron con todo, totalmente excitados, cheos de medo, pensando que era o caldeiro, e non era o helicóptero da Comandancia, era o helicóptero da Volta Ciclista a España, que pasaba por a Coruña, que eran todas historias, e claro, o realizador estaba fascinado por os percebeiros de actor. Este rapaz comentóme e presentáronme, porque foron a ese bar, o Bartolín que che dixen, eses bares de antes que tiñan a televisión riba da porta para que non se visen os partidos desde fora, e que afrontaron pola porta dixen os compañeros que guapos saístes na televisión. Ben, pois presentáronme a Milucho Mariñas, que era o percebeiro sabio que coñecía todas as pedras de percebe dende Corrubedo a Avilés, e era un veciño meu. E tive a sorte de, pois eso, cando te chegas as persoas con cariño e con respeto, de que abriu o seu universo e que me iniciou nese mundo, e logo entrevistaron na radio, fui moitas veces con ele, fixemos un documental, e dicíalle que dicía, o que máis quero no mundo son os percebes. Despois da muller e dos fillos, o que máis quero os percebes. Entón, con este Milucho, que morreu hai uns anos, era fascinante, porque el vía ao fondo do mar, iba pola zona da Praia do Areal, na torre, e dicía a xeografía e nunca buceara, pero era puro saber, pura sabiduría. E logo pasou unha cousa moi, non sei se me estou estendo moito nas respostas, pasou unha cousa moi bonita, que eses nomes, que mira que intentamos, xa como nos Rivas, hai 20 anos con Milucho, fomos ponendo os nomes todos, a Rabaleira, os coitelos de terra, os coitelos de mar, os xogadores que non están eufónicos, e rapidamente tiña alguén que arrancaba eses letreiros, e o Concello nunca tivo sensibilidade por iso. É máis, unha época que o ínclito alcalde aquel, Paco Vázquez, quixo renomear lugares que levaban séculos, como non comprobamos chamándose así, a Rabaleira, pois pusolle el Rincón del Moro. Eso non tenemos importancia, que non teñen importancia. Pois andando o tempo, atopamos os documentos do antigo gremio de mareantes da Coruña, que foran queimados no asalto de Drake. Isto vai ser un pouco longo de contar, pero o que ia. Neses documentos, que eran documentos do século XVI e XVII, se aparecía a Rabaleira, o Xogadoiro, os coitelos de terra, os coitelos de mar. Eses nomes que se nos negou a minha xeración estaban aí dende sempre. A importancia da toponimia, a importancia de cando recuperas o nome tradicional como toda unha contorna se enche de luz, e cando non, pois é o deserto que todo arrasa. Sigo coa cuestión da Coruña. Fixose nos anos 80 unha organización Los Rosales, mención Los Rosales, entón había debates de onde viña ese nome, de se había que chamarlo as Roseiras en galego, non sei que, e tal, e non, o lugar chamábase Fontán, Val de Fontán. Por que? Porque todas as borrascas do Atlántico baten contra ese val e iso está preñado de auga. Chegou un constructor, Lito Liñeira, e púsolle Organización Los Rosales, próxima construcción, ala, e de repente un saber milenario desaparece, home, e non é dereito. Desde ese litoral máis tan próximo a túa casa, casi como nunha especie de liña de horizonte do que falabas antes, chegas ao gran sol, non? É dicir, localizas ese punto fundamental na nosa historia máis recente, porque moita xente de Galicia non só traballou aí, sino que viviu aí, porque claro, había que marchar nas mareas que eran moi longas, non? Como esa experiencia que non fuches ti o primeiro, quizáis, que explicou o gran sol, pero si o que te metiches a fondo a contar, aparte como che gusta a ti contar as cousas, que como acabas de dicir agora, colles unha persoa, das o seu nome, o seu apelido, contas a súa propia historia. É que claro, a alta literatura está aquí na nosa contorna, e temos que falar con os veciños. Efectivamente, hai persoas que son creadoras, que collen un folio en blanco e vou armar unha historia. Non, o que ti dixetes moi ben, eu únicamente teño necesidade de contar o que tiño ao meu redor. Pois nada, eu andaba cos diplomáticos, andábamos por aí en ruta, e o técnico de sonido díxonos, o meu sogro é patrón de Gran Sol e poeta. Dixemos, quero coñecelo. Entón fui coñecer e vivía nos Castros, o barrio da Coruña, Serafín Mourelle. E cando me coñecían, díxome, tiña algo así grave. Claro, eses mestres agora foron indos, e xa non. Dicía, eu nací en Corme, criáime na Coruña, casei en Noia, viví no Gran Sol. De onde son? Son do mar, mas que de sitio non. E antes me dixera que o mar non era poesía, díxome, o mar non é poesía, o mar é traballo e esforzo, logo, eu nací en Corme, creíme na Coruña, casei en Noia. Está facendo un poema absolutamente maravilloso. Un rap. Un rap, pero un poema absolutamente épico, non? O rap tamén é alta poesía. E entón, foi unha iniciación con este mestre, e explicoume o que
que é un saber gremial absolutamente coñecido, pero que os terrícolas ignorábamos. Hai, isto en Irlanda. No, bueno, estive en Irlanda, sí. Non no mar. Pero foches visitar as Illas Arán. Non. Algún de vos seguro que estuvo nas Illas Arán, verdade? Aquí, como dicirse, sí. Hai aí unha mirada, como dicirse, en Ares de Teixido, é o lugar máis afastado. E houve aquele documental de Flaherty, Ben o Farán, no século dos anos 30, pasado do século, como que a xentiña vivía sin nada, literalmente, non? Pois se Flaherty movese un poquinho o tiro de cámara cara ao horizonte, vería os barcos de Bouzas pescando. Como dende os anos 30, que a chegada dos motores en Bouzas, crease a técnica das parellas, que era unha técnica que viña de Levante, pero cos motores puros se enfrentado ao gran sol e empezaron a traballar eses mares. E bautizaron eses mares con nome galego. Entón pasas o 48, aquí están os tres codillos, a canaleta, a ferradura, o mar das galiñas, pois se decía o mar de fora das Illas Arán chamanlle a Cona da Vella. Como non será os galegos se chaman a Cona da Vella? E claro, isto comentei non hai tempo en Marín, como dando a seu gran dato a Cona da Vella, e sábalo todos. E eso sí, foi Roberto Carracho, o patrón de Marín, que lle puxo o nome. Pero por que lle puxo ese nome? Porque en Ons hai un mar que se chama así. De feito, Cona da Vella é un nome tradicional para chamarlle Anémona. Entón, ese saber que estaba ali. Entón, xa, ibas preguntando, ibas descubrindo historias fascinantes, e por fin coñecín a Don Cornelio. Os mariñeiros veteranos desta ribeira, tanto de Berbés como de Bouzas como da Coruña, falaban de Don Cornelio, falaban que era cura. E non era cura, o que pasa que tiña sotaque vasco. Sí, porque, claro, ele contoume que en Castletón en Castletón, era o xefe de toda a mariñeiría, ele controlaba todo. Todo descoñecino ali, en Castletón, e preguntei por Serafín Mourelle, se coñecera a Serafín, e dixome, sí, me acuerdo de Serafín, hablaba mucho de política, porque Serafín Mourelle era un patrón que era do Partido Comunista. Normalmente os patróns, como sabes, sempre están asociados ao armador, e tiña esa preocupación, era unha cuestión. E logo coñecín a Michael J. Carroll, no fondo da ría de Bantry, porque antes de ir a Castletón iban a Bantry. Entón se preguntas a xente veterana, xente maior, xa preguntas por Michael J. Carroll, ninguén o coñece, pero entón coñecen a Miguel, o fillo de Mr. Juan. Mr. Juan era o consignatario, e Miguel, entón, claro, escribiu un libro que se chama The Second Spanish Armada, a segunda armada invencible. Entón, ele narra de pequeniño como apareceron dos barcos branquiños, que poñían que ninguén sabía onde viñan, que che poñían avispa e alfil. E pensaron, alguén dixo que eran barcos ingleses. Son barcos ingleses, mellor non lles indicar o camiño e que vayan ao fondo. Pero non, alguén entendeu que significaba eso de Coruña e deixáronos sentar e di que foi unha festa, a chegada dos galegos nos anos 40, nos anos 50 a Bantry. O que máis chamou a atención foi que saltaron a terra, aquela xente dicía tan morena, algúns descalzos, tan pobriños, as condicións eran lamentables. O que pasa que nós nesa época nunca queremos poñer aí ese acento. Claro. E o que máis chamou a atención que un deles colleu unha bolsa de coiro, ergueuna, apretouna e xurrou un líquido vermello. Era a primeira vez que se vía en Irlanda unha bota de viño. E dicía, non sei que tiñen os galegos. Logo estos eran moitas novedades, dicía eles. Foi unha revolución, ese mente deprimido, de posguerra, o depresivo, elemento económico e elemento tamén emocional. Dicían que os galegos traen moitas novedades, por exemplo, o café con pingueiras, que eso foi unha revolución ali. E dicía, non sei que tiñen os galegos que os seus guisos sempre sabían mellor. Sabémonos, que tiñan? O pimentón, o secreto da caldeirada. Xa sabes, non? Que nun barco de pesca pode faltar... Quen manda no barco de pesca? Quen manda? Que manda de verdade? O cociñeiro. Aí está. Nin o patrón de costa, nin o patrón o cociñeiro. E no barco pode faltar de todo, excepto o pimentón. Porque se non hai pimentón non se pode facer caldeirada. Entón contase o conto, que non é conto, nun barco de Marín que se estaba no 48 e deu volta porque o cociñeiro quedou sen pimentón. E eu le mentí, que exagerado, non? Que exagerado. Non son exagerado, xa non foi máis festa porque teño unha canción sobre iso. Xa sabes que o porto dos galegos no País Vasco é Trincherpe. Sí. Hai tanto... Estes días por aquí firmei Muguruza e ainda falamos desas cousas, non? Hai tanto galego, pensei que era tan poderosa e cando pola telefonía do Marco din eu non, o propio que lle digan eu tampouco. O cal é o bar máis antigo de Trincherpe? Preguntei, dixerme, o bar máis antigo de Trincherpe? Coruña Taberna. Dixo, fun todo cheo. Dixerme, non, pero antes non se chamaba así, era como me chamaba. Antes de chamarlle Coruña Taberna, chamabanlle Corrubedo. Bueno, pois estaba en Corrubedo precisamente e un rapaz de Trincherpe cantoume unha canción en galego que fala de Terranova.
cosmopolitas somos nós, ese patrimonio, como deixamos perder? E a música sí que sabedes, a letra ainda non, pero dicía así: íamos a Terra Nova, bum, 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 Podes cantar. cociñeiro na cociña, bum, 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 facendo na caldeirada, oh, horror! Falta o pimentón, pam, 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 e volvimos cara a terra, se corre, veña. Bum, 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 armador en riba muelle, bum, bum, rum, bum, rum, bum, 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 bum. Que? Avería no motor, tuti, non! Falta o pimentón. É maravilloso, non? E ese universo das cantareas facíanse cancións en galego en Terranova. Deso nada sabemos. Esa visión que temos da cultura popular tan reducionista é un pouco altiva. Sei que a quen lle poden interesar as cantigas dos maníos en Terranova? Pois son moi interesantes. Claro. A cantarea nun bar que chaman o Leonardo. Escoitei: periquete, periquete, tes cabeza de león, quixeches tomar San Pierre estilo Napoleón. San Pierre é unha illa de dominio francés de Rabanón. A se faz unha mestura entre canto homérico e corrido mexicano. Que fixeches, periquete, periquete, que fixeches? Tes cabeza de león, quixeches tomar San Pierre a estilo Napoleón. Porque era un patrón que dicían que non ia pescar nada, pero pescou o que quixo. E quen yo fixo, a cantarea, foi Blache, que era un maquinista. Soa vos o nome de Blache. Sí, a todos. A veces que remexer un pouquiño. E dices, non, estás seguro que non che soa, verdade? Se que che soa. A ver, 15 anos, quizá 20 anos, xa, me tengo pasando. Piratas somalís que están asaltando os barcos de Bermeo. O patrón que era de Bayona. Como se chamaba? Ricardo Blach. Se que vos soa esa historia. E coñecí en este Ricardo Blach e preguntelle por outro Blach, o de Periquete, o de Terranova, e dixen se coñecían. E dixen, pero que non vou coñecer que é meu primo? E digo, en que país vivimos? O día da festa comían os dous xuntos na mesma mesa e logo un ia traballar a Terranova e outro ia traballar o Océano Índico. Esa dimensión cosmopolita da nosa cultura temos que poñer sempre en valor, pero unha dimensión cosmopolita cos ollos humildes, cos ollos da xente traballadora. Non esa visión que nos dan os grandes medios de comunicación, en fin, certas élites culturais. Por eso é un mundo que me fascina tanto. Agora estou un pouquiño, se non estou no día a día, pero iso é da literatura, que a literatura sempre volve a ti, e volvenche a contar historias, e unha vez que te taches a NASA, pois sigue enchéndose de cousas lindas. Entón, claro, chegar a Bouzas, vou contar unha historia. Sí, chamárame Braulio e os compañeros das aplicacións tradicionais de Bouzas porque me inauguraban un novo local que o vello, recordades onde estaba, que estaba ali, era unha casiña preciosa, pero está pegado ao campo de fútbol. Entón, chamárame para presentar precisamente os contos da Mar de Irlanda. E estábamos aí nese acto formal, moi bonito, e de repente apareceu. Convidaron, non contestara, pero apareceu a última hora. Abel Caballero. E xa colleu o mando e empezou a dicir: porque vigueses e viguesas. Cada vez que dicía vigueses en Bouzas, a xente maior notábase unha cara de dor. Porque yo soy armador, porque hai da escola de traballo de Bouzas fixeron mercados que pertencen ao Concello. Porque vigueses e viguesas, claro, a xente estaba así como aterecida, non? E claro, para min me matou el, pero tiña que presentar o libro, tocou falar a min. Entón foi moi fácil. Dixen, porque dende os ollos do mar, Vigo e Coruña son a mesma cidade. Despois está Bouzas e todos, bravo! Esas claves da nosa realidade que están presentes e que funcionan, pois eso, en xente de determinada idade, pero que non agroman os medios de comunicación, que están como escondidas e que están como desaparecidas no discurso. E iso é algo que me parece moi... Entramos en outro tema, perdón que me estou estendendo, algo moi duro, como determinados tópicos escuros están funcionando na descripción da nosa realidade e son mentira. Pero que fan? Pois fan condicionar os cuidados. O tópico por excelencia, o rural e o urbano. O rural e o urbano. Como se houvese dúas Galicias, cando todos vimos da aldea. Todos vimos da aldea. Pero ese tópico funciona. Claro. E funciona tanto que hasta roubou a palabra aldea. Agora ninguén escribe aldea, hai que dicir eu son do rural. Como nos poderon condicionar tanto e cosificar tanto, cousificar tanto? Eu non quero ninguén que diga eu son do urbano.
porque a aldea quedou como ese tópico non é neutral. Claro. É dicir, a cidade que é? A cidade é o dinamismo, a actividade, a aldea é a tranquilidade, o bucólico. A cidade que é? O futuro. A aldea que é o que se vai. A cidade que é? O castelán. A aldea que é o galego. Claro. Sí, cando todas, estou seguro que todos aquí, o drama que había en Vigo e na Coruña era fin de curso, cando rematamos o instituto, aquel rapaciño, dicimos, pobriño, non ten aldea. Marchábamos todos á aldea a vivir esa experiencia maravillosa e ele non tiña aldea. Esa era a cuestión. Desvíame un pouquiño, pero... Non, non te preocupes. Eu creo que paso que pase, e iso que fixeches moitas cousas que van permanecer unha vez que ti xa non esteas connosco, o feito de que recuperases toponimia internacional, é dicir, o que se chaman os exónimos, son formas galegas, non? É dicir, que hoxe en día ninguén lle chame Cidade do Cabos, non lle chaman Capetón. Pero eso non o recuperei eu, eso estaba vivo. Sí, pero realmente ti popularízalo, non? Ta faz unha canción, que unha canción Capetón Antwerpen. Sí. Tem que estar moi orgulloso disso. No, estou moi orgulloso, pero quero dicir que aí un exemplo que me acabas de dicir. Porque Capetón é un nome absolutamente vulgar ou habitual para toda a xente do mar, e que os terrícolas que convivíamos con a xente do mar non sabíamos que existía. E como pode ser unha sociedade tan limitada? Como pode renunciar? E si, Capetón, Castletón, un nome que me parece maravilloso, Rockall, entre Escocia e Islandia. Entre Escocia e Islandia hai unha pedriña mínima, é o que ten un antigo volcán cheo de lendas que agroma aí, ali mídense as ondas máis altas do mundo, cheo de peixe, non? Ben, por Rockall, ten nome en galego, é o conde Marín. Os Marín chaman o con. Ese grandísimo poeta que é unha persoa fundamental na cultura galega contemporánea, que Xosé Iglesias, sí, non? Cando díxome que cando viu, chegou ali ao Rockall, esas ondas inmensas, dixo, estou na casa. Pero por qué? Porque hai cuspidiño ao sintouro de Fisterra. É cuspidiño a unha rocha que está ali no seu universo. E dicía, non, sí, pareceseme moito a Marola. E dixo, a Marola non! A Marola Pedra da Coruña non, ao sintouro de Fisterra. Sí, hai unha anécdota linda que contáramos hai anos cando existían as guías telefónicas ali en Sudáfrica, pois que nas guías telefónicas había un apartado que poñía España, non? Entón, estaba España e aparecían só Madrid, Barcelona e Cangas. Sí, como medimos o mundo, non? Este país coa humildade, coa forza do traballo, como medimos o mundo, fomos bautizando caladoiros e como ese patrimonio temos que poñer en valor, e que se non o ponemos en valor estamos renunciando a unha parte fundamental do noso futuro, porque o mar non se pode levar. Cal é a industria máis potente, máis poderosa deste país? Vale, Inditex. Pero Inditex xa está en Marrocos, a Citroën, que a levan para non sei onde, levan para non sei onde, pero o mar non se pode levar, está aí. Entón, o inteligente é que nos formemos no mar, que coñecemos as cousas do mar, e que tezamos un futuro que teña os seus alicerces sentados no mar. Ti falabas desas dicotomías que ás veces están baseadas en falsidades. A nivel literario sí que hai unha que funciona aínda hoxe, que a que fala de novela da aldea, novela rural, fronte á literatura do mar, non? Sempre se di que en Galicia hai como moita novela do rural e moi pouca literatura do mar. Eu non sei que se ti tes estudado este tema. Non tiña estudado, pero sí que se decía a dicotomía aquela bella dicotomía de que hai que superar o ruralismo, non? Sempre se decía, sí, claro, hai que superar o ruralismo, pero que visión tan pequena, é que todos somos da aldea, e a visión de futuro é poñer en valor a aldea. E iso non é un invento noso, un invento dos pais galeguistas, do Tero Pedrallo, cando falaba, non, desa Galiza, esa cidade verde que tería cidades onde para compartir os servizos, pero a calidade de vida da aldea. E entón había esa tema, non, hai que superar o ruralismo, non sei que, non sei canto. Non, o que sí que é certo que hai moi pouca literatura do mar, ou había moi pouca literatura do mar. E por qué? Pois probablemente por iso, porque por unha banda a lingua galega sempre sofriu unha dinámica de marginación, e porque ese impulso que representa a xeración nós, exceptuando a castelán, estou pensando, para falar de na que xa do teu contexto, pois estaba moi asentado nas fecundas, viezosas terras de Trasalba e don Ramón Otero Pedrallo. Creo que non tiña clase, está relacionado. Sí. Mirade, a literatura galega ten un lugar da literatura galega tan importante como Ourense nos anos 20, nos anos 30, é Ourense, ou Lugo, ou Santiago, ou Vigo, é Antuerpe, Amberes. O nome en galego do mar de Amberes, que se parece ao flamenco, claro, Antuerpe. A xeración nos nace aí, pero eso non o sabemos.
Por que? Bueno, se sabe desa anécdota de Castelao, o mariñeiro que fala francés e o mariñeiro que fala inglés, que se encontran nun bar de Flandes, desa zona, porque logo que di co taberneiro flamenco de Caste, entón de repente o máis están tomando a bebedeira e o mariñeiro que fala francés botou a cantarea. Lanchiña que vas en vela, lanchiña que vas en vela, levas panos e refaixos para a miña Manuela. E daquela o mariñeiro que falaba inglés botou a truxa, e que canta comigo. Lanchiña que vas en vela, veña, lanchiña que vas en vela, levas panos e refaixos para a miña Manuela. Abrazanse, van beber a noite toda xunta e remate que ha estado dicindo. E o taberneiro flamenco de Caste esbaroulle unha bagua pola meixela abaixo e cantar un xou. Lanchiña que vas en vela, mariñeiros de Cor, Antuerpe e Rotterdam, o acordeón borracho fala inglés e alemán. Eso di Amado Carballo. Xa noutra xeración, Aris de Taramancos fala da viaxe a Antuerpe para coñecer os vellos alquimistas, etc. Pero Otero Pedrallo, está claro que era unha historia que aconteceu, porque Otero Pedrallo tamén conta esa historia. Entón, en Arredor de sí, Adrián Solovio, o seu alter ego, e o home vai primeiro a Madrid buscando a súa identidade e non a topa, logo recorre toda Europa e o home está aí deprimido, encontrando a súa identidade, e na noite de Antuerpe, iba camiñando só polo río Escalda, o río de Antuerpe, e dunha gabarra agroma unha voz que recende a todos os alcois. E esa voz que di: Lanchiña que vas en vela, lanchiña que vas en vela, levas panos e refaixos para miña Manuela. E non recordo o texto literal, claro, pero di que esa noite dormiu co ánimo cheo de consolo, acabado de se recoñecer como galego en Amberes. Ser galego, un xeito de ser radicalmente universal. Ou seja, que, mirade, aquela literatura dos anos 30 que tiene unha visión moito máis amplia, e logo viñéronse estes debates, penso que moi bizantinos e moi empobrecedores, sobre o rural e o urbano e toda esa cuestión. Lóxicamente, que pase contigo pois 5 ou 10 minutos, dase conta da gran capacidade que tes de comunicación e da gran capacidade de convertir en épico o normal. Eu non sei como reaccionan as xentes que te inmortalizan nos teus libros cando se ven reflectidas como personaxes literarios. A ver, eu non creo que os inmortalicen, non? A literatura, como ben sabes... Aquí está, aquí va a quedar. quedar. Claro, é algo moi humilde, pero que si, ten razón, trascende. Non? E todos temos experiencia de libros que pensamos que tiñamos esquecidos, de súbito ven a alguén, pois non, a experiencia pois é moi linda, é dicir, este Serafín Mourelle que se comentaba, non? Sentise realmente feliz de que falase un pouco sobre el en Contos do Mar de Irlanda, e non só iso, senón que foi ánimo para publicar un libro de poemas, un patrón de pesca do Gran Sol. Os seres humanos somos todos iguais. Que pasa? Que pois non todo mundo ten as ferramentas da literatura, ou pensamos que as ferramentas da literatura só se producen en contextos universitarios, claro, etc. Entón, cando encontras xente empática, é un libro extraordinario. Entre outras cousas, porque achega situacións que nin ti nin eu podemos nunca vivir. Por exemplo, hai un momento no que ele decía que cando a pesca era boa e o tempo era bo tamén, xa na recalada, acontecía poucas veces, se o tempo era bo, ia a popa e mandaba apagar as luces. Para que? Para ver as estrelas. Imaginadevos, un ceo que nós nunca veremos, que estaban a centos de millas de calquera outra luz humana, sin nada de contaminación lumínica. É un firmamento agresivo, para nós, incluso. Sabemos que vos pasou alguna vez aí por o seno, o Cabrera, onde for, un ceo limpo de... Pois isto, pois ele ten esa vivencia. Eu sabía que ele empezaba a pensar. E outro momento que me parece moi lindo, moi especial, era un poema que se chamaba De timoneiro na ponte, creo que se dicía. Cando viña un barco mercante en ruta, agora pasan máis cara fora, viñan moi arrimadinhos á costa. Entón, a mellor viñan de ruta de América, e cando estaban chegando á altura de Fisterra, sempre aparecían 3 ou 4 rapaces que se apoiaban na varanda. Para que? Porque estaban vendo a súa casa, estaban vendo a súa terra, estaba a súa familia, estaban os amigos, estaba a taberna, como ele dicía, pero o barco rumbo vou para Bremen, onde a min ninguén me espera.
ese sentimento que tes a tua familia que o barco se vai. É absolutamente lindísimo. Si, a relación que tiven así con outro a un deles, a Graña de Currubedo, fixémoslle un corrido coas súas descobertas, porque el foi o primeiro que pescou na parte de fora na Camocha, puxenlle nomes, esmares, todos, e entón que estaba todo orgulloso, está todo orgulloso afortunadamente. Ainda estou arramallado do que levamos pescado alá pola parte de fora, onde non había praia, onde todos se embarraban, Graña topou a Camocha. A parte de fora, e a parte de fora chamabanlle, a parte de dentro é que o fondo é menor a 400 brazos, a parte de fora, e claro, eles, o que decía Serafín Mourelle, esta xeración de patróns tiveron que buscar as praias, tiveron que topar os carreiros no mar, porque se o fondo, como sabemos todos e todas, se o fondo hai pedras, en barras, non? Entón decía el, e sentínme, decía, gastei aparellos a eito que finalmente atopei os carreiros no mar. Para min cruzar por Cupines, a montaña submarina, foi como aqueles pioneiros que cruzaron as montañas rocosas. Como non vai ser épico? Esas historias tan grandes que teñen que contar os teus veciños e os teus veciñas. E estou falando dos oficios dos homes por tradición, que logo por iso fiscalín a Gran Travesía de Chucán Bacallás, unha patroa de pesca que fose muller, pero as mulleres da Ribeira, con toda esa pequena descoberta que fixemos das cancións de traballo das mulleres do mar, que resulta que dende Camposancos a Ribadeo, as mulleres de conserva cantaban: nesta fábrica amasou, me estou deixando a vida, mira, de tanto empacar sardiñas, teño as mansiñas perdidas, mira, todo un xénero de mulleres que facían canción social, que se queixaban contra o patrón, e contra o encargado, e ese cántico non o recolleu ninguén, porque eran mulleres, era un oficio humilde, a ver como era. Ahora que estábamos ben, dábamolo por ben feito, chega o camión do bonito a reventarnos do peito, e despois cando acabamos vamos correndo para arriba, alá ven o encargado, mándanos coller sardiña. Isto cantou Maruja de Bueu. Sabes, con esta cantaría, sabes como era o seu traballo? Un traballo a obra feita, de destaco, remataba o labor, pero chegaba un camión con máis peixe e ve que traballar, porque senón unha canción da Teneixia do Grove. Cala a boquiña, anda lixeiriña, non esteas a protestar, que como abra a boquiña, maña non ves traballar. As mulleres da conserva facían canción social, e non sabíamos nada disso. Home, non hai dereito. Quizá ese é o que ti decías, a curiosidade na miña escrita, máis que literatura, pois esa descoberta, eso de a nosa realidade é moito máis fecunda, moito máis variada de como nos la contaron. E hai cousas moi duras e moi tristes, pero hai cousas moi fermosas. E logo ves como brilla a dignidade das persoas e temos dereito a compartir iso, claro. Pois claro que sí. Ainda que non falamos de música ata agora, xa cantaches bastante, sí, claro. Dentro dese ánimo, desa curiosidade, tamén está a propia música popular. Sí. Supoño que ti serás dos que máis contentos estás de que lle dediquen este ano o Día das Letras a cantareiras e, por extensión, a música popular. Estou contentísimo, porque pensemos unha cuestión. A parte do complexo de superioridade que hai na literatura para a literatura popular, e se queres falamos disso, porque foi o argumento central deste libro, somos un pouco de artistas, hai 40 anos, dedícanse as letras galegas a unhas artistas que hai 40 anos eran invisibles, non existían. Non existían no común da poboación, pero non existían mesmo para a propia música galega. A música galega de 40 anos buscaba as figuras dos gaiteiros, hai algún acordeonista virtuoso, os toqueiros de trompa, pero non se daba importancia. Eu traballaba nun programa que se na televisión galega e que non vos podedes acordar porque foi moitos anos e metías os mércores. Pero como non ia ben de audiencia, cambiaron de data, de día de emisión. Chamábase Luar. Iso é unha captación que se veñe preparada, non? Entón ali, nese programa, apareceu unha rapaza moi hippie, con unhas gaellas moi longas, e unhas señoras moi tímidas, subiron ao escenario, víronse coa mesma iluminación que Miguel Bosé, puxéronse crechas a foutas, empezaron a cantar e empezou a revolución. Era Mercedes Peón. Entón, a partir dese momento, descubrimos que nas casas de todas as aldeas as mulleres cantaban. Mercedes decía que antes dese boom televisivo, pois, para poder apañar unha melodía, chegaba unha aldea, non era chegar lá, xera cante, non, era imposible. Non que facía, falaba co cura.
E ao remate da misa, a cura decía: mira, viñeron dous rapaces da Coruña, Mercedes e máis Fernando, a ver se andan buscando cancións de antes, entón así con moito tal. Bueno, foise na televisión e decía que era un boom, que non tiña xenda abonda para tanta xente que quería que unha vez por parte de Frodelo, ali en Viana do Bolo, chegou tarde e estaba todo o folión esperándoa. E que o alcalde montado a cabalo, era unha cousa no barrio da Coruña, onde vivo agora, na Agra do Orzán, un barrio que é a propia Costa da Morte, e as señoras empezaron a quitar pandeiretas. Esa realidade estaba aí, pero non a sabíamos ver. Non a sabíamos ver. Por que? Por presuizos. Claro, de entrada, non a sabíamos ver porque para subir un escenario a condición sine qua non durante moito tempo era cambiar de lingua. Era cantar en castelán. Esas mulleres non podían cantar. A señora Maruxa do Rosales, é un dato curioso. A señora Maruxa, no seu carné, aparece o nome de Eclíptica Órbita. Que coge? Sí, decía, son cousas do meu padriño. Probablemente o padriño digo que fose masón e puxo de crítico ao bar. Pois cando ela colleu e empezou a acompañar o seu home co bombo, pois dicía que moitas veces se escuitaba: mirade, un gaiteiro con saias. Era unha revolución ver as mulleres. Logo comeza todo ese proceso que estamos agora descubrindo. As pandereteras de mens, aquelas señoras que empezaron a acompañar a Turuxo, moi criticadas na aldea, a ver por que subían os teatros, porque cantaban esas cancións que eran da casa, que tal. Eva Castiñeira, que tamén sabes que levou foi distinguida con outras colegas, Eva Castiñeira é unha cousa alucinante, porque era unha señora que se dedicaba a limpeza e como cantaba moi ben, pois limpaba na casa de un dos directivos da discográfica Rueda e depois gravou o disco. Entón, todo ese corpus que non existía, agora é recoñecido, agora é o referente e agora é o argumento de futuro para a propia música galega. Falábamos antes do Bravú, fixemos un documental sobre o Bravú e decía, pensa ben, claro, que nós o que facíamos estaba ben, cantábamos en galego en clave rock and roll, pero que algo que está facendo agora esta nova promoción é ainda mellor, porque collen elementos da tradición para sublimalos e facer unha música única. O que decía Luis Xoane: queremos facer feliz o mundo coa nosa diferenza. Colles a Mercedes Peón, soltala en Alaska ou en Ceilán, non coñecen de nada, pero sabemos que vai impresionar, vai emocionar a outras persoas porque leva un elemento cultural diferente. Entón, claro, é algo subversivo. A rancia academia deu un paso para adiante e situouse na modernidade neste caso, sí. Imos, sen marchar da música, imos volver cara atrás. Sí. Como esa persoa, bueno, non sei se ti estudas filoloxía clásica cando che corresponde, non? Na universidade. Xa daquela tías música, como é a túa relación coa música nesa primeira mocidade? Sí, pois claro, nos vimos unha época, son máis malador que ti, pero esa época do final de ditadura, entón era unha época de descoberta, e todo era ollos abertos, e queríamos transformar a realidade. En todo, por exemplo, ese avance que hai para coa lingua, a educación que recibiremos non era boa, entón teníamos fame de falar en galego, por exemplo. Agora estamos vivendo unha especie de preguiza social e veñen vellas nostálgicas, pero non falemos diso. En segundo de Bú, tiña unha compañera que seu tío, Xeronimo Torreiro, era o delegado de Galiza do Festival de Lorient, porque era de cántigas e tal. Entón, me empezou a pasar discos que tiñan de músicos de tons, non sei que, e nós temos que fazer un grupo. Cando tínhamos 14 ou 15 anos, tínhamos que fazer un grupo de música folk. E facíamos onde se facía o grupo de música folk? Na parroquia, na igrexa de Santo Tomás, ali, deixámonos, ali estábamos cantando, e facíamos o que podíamos, home, tocábamos moi mal. Non, tocábamos moi mal, era, a ver, a música folk exixe unha certa competencia, non? Un certo virtuosismo. Eu tocaba o clarinete e sempre toquei desafinado. Logo descubrín que o que estaba mal era o instrumento, non era, pero iso veo despois. Pero andamos con esas inquedanzas. Logo chegou a Santiago, no ano 86, por aí. E era eso, Santiago fervía, porque acaba de comezar a televisión galega, era un momento de hiperactividade. E entón estábamos ali, e dixeme un amigo de Zaleta do instituto que quería fazer unha exposición. Pero faltaba un nome. Entón dixo, mira, pero vamos reivindicar a música galaico-tropical. Por que? Porque un sobe que meu avó fora fundador de estes satélites, andaba moi curioso que a música viña de outra banda do mar. Fixo unha entrevista, este amigo chamábase Xisú Ron, Grupo Chévere. Sí. Estaba empezando con Chévere. Fixo unha entrevista sobre ese tema, sobre os galegos na América, sobre as relacións entre a música tropical, por que os galegos bailamos a música do trópico e todo isto. Un rapaz da Radio Galega dixo, te chamar, porque hemos empezado un programa novo, e a ver que pasa. Parece interesante, sei que non ia chamar, pero chamoume, o rapaz chamábase Carlos Blanco. Entón, empecé a colaborar con eles e xa non parei con Carlos Blanco, con Amelia García, xente encantadora. A Radio Galega naquele momento fervía, era luz, era inqueranza. Entón, empecé a fazer unha radionovela
o a protagonista era Carlos Blanco, xa era o Paco, era Indiana Jones en Compostela. Pero dimos un paso máis que adiante, a seguinte novela chamose Os Frigoristas. Por que? Porque tiña un amigo Víctor que era frigorista no barrio, e contoume que nun barco de pesca o superheroe non é o capitán, o que pasa mellor 6 meses nas Malvinas ou no Océano Índico, quen é? É o frigorista. O que ten que manter o peixe en perfecto estado de congelación. Mas xente, non, 6 meses pescando podrece o peixe. Claro. Entón fixemos esa radionovela que los blancos da protagonista e dixen, claro, pero podemos facer unha banda sonora. E aquí tedes un estudio de grabación, sí. Chamemos amigos, e daquela xa estaban fascinados por The Pogues, Mano Negra. Entón fixemos unha canción como banda sonora que era non chasquero, rabizas do teu navale, non chasquero, que me poden facer male. E a canción foi un pequeno boom. Entón houve que montar un grupo, os Diplomáticos de Monte Alto. Digamos que primeiro foi a canción e logo foi o grupo. E recordo esa experiencia, só temos un tema na Casa das Crechas, na parte de Santiago, no Tarasca, en cinta casé, que poñían a canción en bucle. Por que? Porque veñamos dunha música folk, moi bonita, moi delicada, pero quizá un chisco pouco apaixonada, e xa estaba fervendo outra música, se dixen de Pogues, Mano Negra, entón foi como unha conexión astral, e xa non paramos, fixemos os Diplomáticos, empezamos a tocar, e foi absolutamente maravilloso. E iso porque viña, que íamos falando perfectamente, dixeches, aparte fixeches unha maneira de causa efecto maravilloso. Claro, e foi un lindís, claro, por eso o que significou Santiago neses anos, todo estaba fervendo, estaba inventando chévere, xa o dixen, non? Estaba, Carlos Blanco, Suso Iglesias, con aqueles programas Galicia en Pé de Festa, que logo Suso Iglesias que creo que fundou o Creón Sabarín, etc. E nós, claro, un rapaz, e cal foi o noso punto bom? E desde o principio sabíamos que éramos os Diplomáticos de Monte Alto, do noso barrio. Entón que dicías, pero vos sodes da Coruña? Porque entón, sí, somos da Coruña, somos de Monte Alto. Pero que claro, por eso, que somos de Monte Alto. Claro, pusemos en valor unha realidade. Quizá nós non, pero nosos pais falaban todos en galego. Entón, esa fronteira tendenciosa entre rural e urbano acababa de quebrar, acababa de rachar. Logo empezamos a andar pola ruta, empezamos a descubrir que podía adiante había grupos como nós. Nós coñecíamos a Neu Gorría, no País Vasco, ou a Mano Negra, a Manu Chao, pero os representantes de Vimianzo non coñecían os rastreiros de Chantada, e os rastreiros de Chantada non coñecían os escornabois en Lourenzá. As guitarras eléctricas chegaran ás aldeas e aos barrios. Entón fixemos un congreso, tomando un cocido, na aldea de Viana, na adega do sistema. O nome era El Caballero de Viana, nome oficial, pero o señor chamábase o sistema porque decía no verán o sistema a tomar churrasco, no inverno o sistema a tomar cocido. Como era inverno tomamos cocido, e inventamos unha palabra, unha etiqueta para a nosa música, que foi bravú. Porque daquela se falábase de rock rural e cosas que eran horrorosas para nós. Bravú, non? O cheiro da carne, o bravío, o cheiro da carne do monte, sen castrar. Que dicía, facemos música de onde somos, música do noso tempo, pero co cheiro que onde somos. E foron anos moi bonitos de encontrármonos, de facer cousas, e todo isto sin teléfonos móviles e sen internet. Foi fascinante, foi unha época... Bueno, xusto un poquinho antes de que haxe teléfonos móviles. Non había nada. Foi na prehistoria. Sí, non había, porque mira, teño outro exemplo desa época. Claro, porque logo como chegaron, asentaronse e quedaron para sempre. O Manu Chao. Claro, chegou o Manu Chao, por aquí, o home viña deprimido, viña buscando as súas orixes, o pai de Vilalba, cando chegou, coñecímonos en Madrid, e díxome, mira, eu con Mano Negra toquei en Xapón. Despois fun a abrir concertos de Iggy Pop en Estados Unidos. Recordamos Estados Unidos de costa a costa. Este mundo é demasiado... A música que se escoita en Xapón e a música que se escoita en Estados Unidos é exactamente a mesma. Claro. Este mundo é demasiado triste, este mundo é demasiado aburrido. Chegou aquí, coñeceu a Pinto de Herbón, a Josefa de Bastavales, e xa lle pasou a tristeza. E o que ia? El tiña unha casa en Bastavales. E non tiña teléfono, fixo. Entón daba o teléfono da veciña, a señora Josefa. E claro, cada un que foi de festa, que enfurnada, 4 ou 5 días, e cando volveu había 50 recados. Entón, cando entrou pola porta da casa de Josefa, dixolle Nina, a filla, aí ven o desaparecido. E outro fica a canción, me dicen el desaparecido. Era todo moi, era pura artesanía. Era maravilloso, era lindísimo. E estamos noutra dimensión, non? Das redes sociais, que están moi ben. Pero esa idea para min central, que é creatividade, pero creatividade en colectivo. Esta clave, iso podes aplicar á música e podese aplicar á literatura. Hai unha palabra oscura, maldita, pero que funciona tanto na literatura como na música, e é a máxima expresión do capitalismo levando a estes dos mundos, que son o mesmo no fondo. É a palabra éxito. Éxito.
unha rapaza dibuxa ben, e que ben, que ben dibuxas, pareces un Picasso. Non son un Picasso, son unha rapaza que dibuxa ben. Montas un grupo, 2 cancións, ides ter moito éxito, publiques unha novela, vas ter moito éxito. Non, eso é todo unha mentira. Somos un grupo de rapaces que tocamos porque queremos ser felices con os nosos amigos. Pero claro, é moi difícil liberarte desa presión que está por todas partes. As miñas fillas agora se son adolescentes, pero cando tiñan 8 anos, vinas vendo na televisión pública un programa española de máxima audiencia, un programa absolutamente obsceno. Chamábase Operación, quero dicir, chamábase de telexornal, non, chamábase Operación Triunfo. Como se pode lanzar esa mensaxe a unha rapaza de 10, de 11 anos, porque é un horario de máxima audiencia, que a música é para triunfar, ou que a literatura é para triunfar? E cal é a outra cara? A frustración. Claro. Entón, todo iso non hai que tomarlo demasiado en serio. O que hai que tomar en serio a palabra creatividade. Creatividade en colectivo. Todo o que fagas en colectivo ten valor. E aparte, nestes tempos de neocapitalismo, neofascismo, de redes sociais, de inteligencia artificial, que sempre é individualidade, crear en colectivo, todo o que se faga en colectivo é antídoto contra esa máquina de frustración e de tensión social. Ti falabas agora desa parte lúdica da arte, pero tamén é certo que, nomeabas ademais o nome de Suso Iglesias, que foi o creador do Xabarín, que todo o que foi o fenómeno Bravú, a pesar de que xa, bueno, pues podemos dicir que non, lógicamente non está agora funcionando no musical, non? Xa hai prácticamente 15 anos, un poquinho máis ou menos, que empezou, sí, pero que esmoreceu un poquinho. Claro, que veñen as consideracións. Pero sí que quedou, é dicir, eu son do ano 77, é dicir, máis ou menos cando estaba todos empezando, eu estaba na universidade un pouco despois, e nesisto moi influído por todo o que foi o Bravú, a través do Xabarín Club. Claro. Ti que ademais despois tiveches tamén nos medios de comunicación, non sei como valoras esa experiencia, porque eu creo que foi fundamental. Claro, é que a vida chega aos medios, esa é a cuestión, non? A televisión e a radio galega foron creadas, ahora cambiaron de lei, últimamente ríome porque, en fin, pero xa sería outro tema. No capítulo, no artigo primeiro da lei de creación da compañía, da Radio Televisión Galega, dicía: esta compañía créase para a difusión da lingua e da cultura galega. Para iso se creou, e todo o demais son achegas colaterais. Pero había tabús, dicir que a cultura galega non había programas de música emerxente, porque entendíase, non sei se unha forma tácita ou explícita, que a cultura galega era só para xente maior. E de repente aparece este rapaz, que non se leva moitos anos de ruta a televisión galega, e fai algo tan elemental como graváronse de videoclips, de grupos cantando en galego, e foi un referente xeracional, brutal. E rapaces e rapazas, dá igual que se sean galegos falantes que non, levan a súa impronta para sempre. Estou na lavadora, sacaime pronto de aquí. Por qué? Porque o contido non era un contido que debíamos apreciar porque estaba en galego, non, porque era un contido maravilloso. Cando faz cousas en galego, faz cousas diferentes. Entón, sempre que a radio galega e a televisión galega pon a cultura galega no centro, convírtese no referente. Do demais, é unha televisión provinciana interesada. Por desgraza, levamos moitos anos que están dirixidas pois políticas que sigue o Partido Popular para o galego, que son as políticas de laminación da propia lingua. E isto quero centrarme aquí. Non é que o Partido Popular non queira o galego. Sí, hai moitas persoas militantes do Partido Popular que queren moitísimo o galego, pero sempre que sexa unha lingua familiar, doméstica, da casa, dos amigos, pero nunca unha lingua de prestixio. O rexistro culto nunca eso non lles interesa nada. E mesmo de prestixio no mundo intelectual. Como é posible? Nos nosos tempos dicíanos que o galego non valía para rock and roll, pois fixemos o Bravú. Porque era un tabú que existía, dicían que o galego non valía para rock and roll, que valía para música tradicional, fixémolo. Resentidos, aí como gran referente, Goma 2. Pero agora moito peor, agora dinos que o galego non vale para as matemáticas. Ben, cal é o modelo de galego culto? Onde unha persoa do común pode acceder ao galego culto? O inglés culto teñen a BBC. Nós temos a televisión galega como referente de galego culto? Non. É máis, o que se pondera é un galego popular, que podía ser parte, como se chama, Los Morancos. Los Morancos de cada vez é un programa na televisión española, pero non é só referente do castellano culto. Programas populares onde se dis ovo, en vez de dicir juego, miranche como unha persona excéntrica. Esa é a cuestión. Hai un golpe moi duro de desprezo
de desprezo a todo ese traballo de alta filoloxía que, en fin, que parte na nosa época contemporánea co grande mestre Carballo Calero. E está ben comentarlo. Entón, así resumindo, sempre que a televisión galega pon a cultura galega no centro, convírtese nun referente. Todo o demais é unha tristeza. E é moi duro, non? Nós que vimos aqueles anos de tanta... Pero non hai ningún problema. Pasado mañán ven unha nova dirección que pon as cousas claras e volverá a haber outro boom. Porque isto tamén foi absolutamente fascinante, que pensábamos que depois deses anos tan fecundos de Xabarín, isto estaba esmorecendo, desaparecía, e ora ben, unha nova fornada de artistas extraordinarios, artistas con A de mulleres, porque casi todas son rapazas, non? Que teñen un proxecto absolutamente internacional, porque quen son os artistas desta terra? Mira que nos decían, con galego non ides a ningún sitio, que son os artistas que realmente viaxan? Pois a Mercedes Peón, a Uxías, Tanxugueiras, as que cantan en galego. Claro. E que xa non dependen directamente destes medios, senón que alén das redes sociais había unha había porque hai tempo que non grava nada, hai unha rapaza de aquí de Vigo, Sí. rapeira, entón decíame que tiña moitos seguidores en Miami. Entón decía que o único onde eu preguntaban por que cantas en galego era aquí. En Miami estaban fascinados. Por que? Porque dicías, claro, cantas noutra lingua que entendemos todo, pero que ten outro aquel. Pois aí están os paradoxos, ese auto-odio que, por desgraza, pois está na actual dirección da radio e da televisión galega. Eu manténdome nesa época do Xabarín, sí que me gustaría que me contases un pouquiño as interioridades de como se creou o himno a canción do futbolín, a de Alexandre de Fisterra, porque claro, esa canción non só foi un fenómeno musical, senón que descubriunos o propio Alexandre de Fisterra. Sí, como vos xorde o seu. Foi bonito, por eso, que diste a curiosidade a vida, non? Creo que foi a revista Luces, cando ainda era Luces de Galiza, aparecía unha reportaxe sobre Alejandro Campos ou Alejandro Finisterre, non? Entón, quedei fascinado sobre un den, non sei como conseguín o teléfono, porque ele acababa de chegar de México. Alexandre Fisterra estivera moitos anos exiliado en México e trouxera o legado de León Felipe. Entón, pois dixen se nos podíamos coñecer e dixeme que sí. Ali fui a Madrid, a miña compañera con Teruca, e quedamos nun bar na cafetería Manila, na Gran Vía. Digo porque, recordas aquela película El Día de la Bestia? Sí. El Día de la Bestia, cando están colgados dun fluorescente de Suez. Sí. Bueno, pois era ese bar. Entón dixete, pero, a ver, Alexandre, pero como nos imos recoñecer? E dixome, yo sempre reconozco un gallego cuando lo veo. E recoñeceunos. E era un dandy, era unha mistura entre, sempre digo mesmo, entre corto maltés, alto, guapo, e Valle Inclán, con un verbo absolutamente florido. Entón, se era inverno, e dixo, que vai pedir? E dixo, como estamos en inverno, vou pedir un xa. Foi unha conexión absoluta. Ele era de Coruña, en la que chamábase Alexandre de Fisterra, porque o seu pai fora técnico de Saídas Marítimas en Fisterra, pero ele era de Calzados Campos, Alejandro Campos, que era unha tenda de toda a vida que estaba na rúa na Esteca de San Andrés. De feito, na Gaceta Primelera, que era unha colección de coplas de Antroido, había anuncios, e desaparecía un anuncio dedicado a esa casa que decía: si quiere mucho conforto y gran descanso para sus pies, compre en la casa de Campos que está en la estrecha de San Andrés. Moi bonito. Ben, entón, así, resumindo moita historia, Sebastián contoume a súa historia. El, por suposto, da Coruña, daqueles anos era a CNT, en Vigo, a CNT, o sindicato por excelencia dos obreiros e das obreiras, marchou a Madrid, empezou a guerra, caiu un obús, tiña 15, 16 anos, e mandárono a un hospital para nenos feridos ali en Montserrat. Os nenos mancadiños, claro, non podían correr, entón ideou esa especie de fútbol de mesa, inspirándose no ping-pong e no billar. Así nace o futbolín. Despois pasa a Francia, ali, pois xa, perdeu todos os papéis, toda a patente, todo o que fora, volveu, porque dixo o pai, volve que non pasa nada, volveu e non pasa nada, claro, meteron a fazer o servicio militar en África 5 anos, e entón escapou, desertou, e aí é un pícaro maravilloso, tivo que crearse unha nova identidade, e chamarse, deixou de ser Alejandro Campos, pois era Alejandro Finisterre. E que facía? Era en París, participar en varios ballets, coñecer a súa veciña, ou reencontrarse coa súa veciña era María Casares, pegados, non? Podía fazer carreira, pero quiso volver. Pois, entón, chegou a un lugar que daba unha conferencia sobre folclore, máis ou menos, con esa labia. Se salía algo en prensa, pois guardaba o recorte. Entón, foise facendo unha especie de dossier, e dixe, percorreu a Península Ibérica prácticamente andando, ata que chegou outra vez a Francia, e dai marcha a Ecuador. Entón, dixe, pero vostede para que marchou a Ecuador? E dixo el, tenía buenos amigos poetas en Ecuador, e pensei,
Ecuador latitud 0. Que bello nombre para unha revista de poesía. Pero digo, chego ao Ecuador, o nome era moi bonito, pero non me iba nada, e logo cando pasa a Guatemala, logo finalmente cando se asenta en México, cando se convirte pois unha figura referencial na literatura, foi editor deste de La Rea, de León Felipe, etcétera, etcétera, etcétera. E agora sabedes, non, que mesmo falan de que tivo amores con Frida Kahlo. Sí. Nunca me falou diso, e chamoume unha escritora... Iso non foi cousa dele, non? Non, hai pouco apareceron unhas cartas en prensa, non? Que de autoría de procedencia anónima, as cartas de amor entre Frida Kahlo e Alejandro Finisterre, pero non están documentadas, non? Entón chamoume unha pois contatos a canción unha sonista mexicana e dixen que a mí nunca me falaba diso, non? Pero dixomela, así es que al género dos amantes de Frida Kahlo é todo un género literario mágico, non? E logo teño unha cousa que me doe moito, porque el pasou unha situación económica moi mala. Cando volveu con todo o legado de un Felipe, sentouse en Madrid, pero non tiña liquidez. Pero finalmente chegou un acordo co Concello de Zamora, onde era Don Felipe, e crearon a Fundación León Felipe. Entón estaba ali todo o seu legado, León Felipe, ele era o presidente con un bon sol, entón se volveu ao grande. E citónos a min e a Manolo Rivas na actriz María Pita. E chegou ali con 2 volumes en fotocopia inmensos que eran as súas memorias. E dixónolas, realmente quería conocer a Manolo Rivas, e botou uns piropos lindísimos, pero sentíme moi ben de ser o intermediario desa relación, lo que tú escribes es lo que a mí me habría gustado escribir. Ben, iba a publicar as memorias e antes de marchar pedíunos, porque eran dos tal, e devolvímoslas. E un mes despois, morre, e non que sabe máis desas memorias. Están aí. Penso que era algo de alta literatura, e ti como editor, lo intentar localizar as memorias de Alexandre de Fisterra, sería algo moi interesante. Tu chegaches a lelas? Cheguei a lelas, fascinante. Non me acordo, eran 2 tomos inmensos, un estilo literario, pois eso, a súa andaina en Madrid, en París, con María Casares, o secuestro polos homofistas en América, porque a embaixada, a República Española comezou a abrir embaixadas en Latinoamérica. Entón, ele, como era un republicano destacado, pois quixeron secuestrar. E foi quen de impedir o secuestro dicindo que foi ao baño, estaba nun avión e dixo que tiña unha bomba. E non era unha bomba, era unha tableta de xabón con papel de plata, pero que era un artista, non convincente. E non, aí tes un tema moi interesante, porque todo o mundo dixe, ímolo seguir, pero todo se para ao chegar ali a Zamora. E logo, lo lemos a Manu Chao, no ano 98, é todo literario. E fixo Feira das Mentiras en Santiago, sí. Era como entregarlle a Galiza un legado de tanta vida que lle dera, e entón houve un campeonato mundial de futbolín, e por suposto tiña que Alexandre Fisterra tiña que entregar o premio. Entón, xa era Nova Mallorca, tiña 80 anos, e chegou coa súa moza, que era unha soprano, toda pizpireta, que debía ter 60 anos e tal, e entón dixo que quería valer unha muñeira en honra dos vencedores. E dixo, va, para unha muñeira, sí, así que os vascos van a un arrasco, eu quero valer unha muñeira, pero non vai valendo a muñeira, e entón, quero valer a muñeira, para tener o premio, digo, a ver, Alexandre, diga por favor unhas palabras de remate, e ele todo así acorando, suoroso, dixo, de remate, que continúe! Maravilloso, non? Esta xente tan especial, que te se sabe coñecer, e que, sí, créanse vínculos moi lindos, claro, Alexandre Fisterra é alta literatura. É alta literatura, sabedes, a colección Finisterre, que publicaba libros en México que traía de tapadillo para aquí. Entón levaba un puño que decía, este libro ha superado a censura franquista, non? Alta literatura. Pero tamén alta literatura que encontras cando falas con este señor, con Xente de Lelas, por exemplo, ou cando encontras, como falamos antes, con Xerafín Mourelle, ou coa grandísima pandereteira Xosefo de Bastavales. A dignidade humana, o poder das persoas, que non ten nada que ver nin cos estudos universitarios. Aí volvemos ouvimos a Luisa Villalta, non? A idea central dela, que non existe alta cultura nin baixa cultura, o que existe é a emoción, e as duas son igual de válidas. Tu podes facer unha sinfonía con contrapunto e fuga, que se non emociona ao público será un gran exercicio, pero un exercicio. E podes cantar o canto de Berce máis humilde, que se o meniño que tes no colo queda dormido, claro. E ela decía, Luisa Villalta, que tiña un grupo chamado Escaño de música folk, os que tocaron nun festival de música folk, a cosa foi ben. Pero ao final apareceu un vello ali, tocando un violín con 2 cordas, dalle que tes, empezou a enganchar a xente, e foi unha festa inmensa, maravillosa, foi a felicidade. E tras de acatarse, no momento de máxima felicidade, achegouse o vello e dixolle, que bonito sería saber tocar o violín.
Claro, me decía, que gran lección de vida acaba de darme este home. Eu cos meus estudos de contrapunto, de fuga, de armonía, de querer superior de violín, era incapaz de transmitir un ápice de emoción desta persoa. Entón, menos complexo de superioridade e máis entregármonos a emoción que nos poden entregar outras persoas sin presuizos. Hai tres mitos cos que ti tiveses contacto que me gustaría falar deles. Un é Pucho Boedo. Eu non sei o que significou Pucho Boedo para ti. Non é que o significou. Pucho Boedo é Deus. Pucho Boedo como Carlos Gardel, cada día canta millor. Non sei. Cando a luniña aparece e o sol nos mares se esconde, todo é silencio nos campos, todo na ribeira dorme. Rosalía de Castro. Mirad, esa de entrada, por eso xa é fundamental. As nosas aboas, os nosos avós non foron escolarizados en galego, pero chegaron a alta poesía galega, a Rosalía de Castro, a Carlos Enríquez, a Francisco Añón, gracias a quen? A Prudencio Romo e Pucho Boedo. Levaime, airiños, como unha folliña seca. Sin embargo, en ningún estudio de literatura, unha historia de literatura galega, aparece nin o nome de Prudencio Romo nin de Pucho Boedo. Afortunadamente os tempos están cambiando, sabes o libro deste de Alberto Pombo, verso e acorde, que está falando, aí está, non? Un artista extraordinario. Logo que ocorre, que xeracionalmente é da miña tribu. É dicir, é dos sabedores da Coruña, dunha aldea chamada Silva, o seu pai da CNT, o seu irmán da CNT. Pucho Boedo, intento resumir, pero sei que me preguntas por él, cantaba tan ben de pequeno que as mulleres no río paraban de lavar para escuitalo. Era como Orfeo. Dicía, Pucho Boedo, vai cambiar a voz e acabouse Pucho. Cambioulle a voz e convertiuse nun mito. Que lle fai falta a un mito? Pois a dor, para que medre, non? Todo o que sexa, outra cita de Luisa Villata tamén, todo, algo así que, todo o que non sexa recibir un impacto grande da vida, logo sempre confusión. Pero para ela a dor foi en estado extremo. Cando tiña 7 ou 8 anos, matan o seu pai, presidente do sindicato de Albané, de canteiros, e o seu irmán, da CNT. Ese impacto, esa dor. E como se supera eso? Pois cantando. Primeiro canta polas Orquestas das Mariñas, logo viaxa a Venezuela nunha viaxe mítica coa mellor orquestra das Mariñas, os satélites. Así foi que empezaron papá e mamá. Os satélites chegan a Venezuela, fracasaron normal, foron a Venezuela a facer música tropical. Cando en Venezuela, cando non se colle o ritmo, dixe que fai ritmo gallego, nosa música é cuadrada, 1, 2, 3, 4, pero aprenderon, introduxiron de América o esplendor do trópico, ao campo da festa, por eso sentimos a música tan propia. Pero Pucho quedou ali, era tan bon que unha temporada como cantando como cantor crioulo. Yo soy el son cubano, todos me bailan contentos. Volve, integrase no grupo Os Trovadores, está en Madrid, e chama o seu... esquecime un elemento fundamental na súa formación. Estaba día e noite no Cine de París da Coruña vendo películas de Carlos Gardel. Ese toque que tiña para os tancos. Ya son las 10, suena el reloj. Colle a música tropical da América. Está en Madrid e chama o Prudencio Romo, que acaban de quedarse en cantante, estou resumindo moito, e teñen que tocar na Olimpia de París. De abre concertos de Jacques Brel, o maior mestre da chanson. Pucho non falaba nada francés, pedía que non se perdeu nun dos concertos de Jacques Brel. Despois de recorrer toda Europa, moi viremos de contar, pero xo da oportunidade de cantar en galego. Por que? Estamos tendo moito, podo contar? Non, conta todo. Vale, se conto todo... Bueno, ano 64, estamos en Suiza. Emigración galega. Suiza está moi próxima agora, pero no 64 quedaba moi longe. E podemos imaginar como vivían os inmigrantes naquele tempo. Un baile para galegos, para familias galegas. Ali tocando os grupos das Mariñas. Os españoles de Candelas, o Fío de Freiro de Horto e os Tamara. En ese baile, todo o mundo emocionado, cantando estos no momento, de repente Candelas di, vou cantar esta canción que me aprendeu Manso. Manso era un obreiro da Bazán que cando descansaba escribía cancións. E botouna e cantou. Galicia, que bonitas son as túas festas, que mozas garridas, enamoro delas. Somos, verdade? Queren como nai de veña, son agarimosas, divino tesouro desta terra nosa, Galicia. Aí parou o baile. Dicas, o público emocionouse tanto de escuchar en galego, ese contexto tan duro, que tuveron que cantar esa canción en bucle. Prudencio Romo dixo, aquí hai
aquí hai un público para a música en galego. Entón gravaron esa peza como cara B, a compañía non quería, e foi o primeiro gran éxito dos Tamara. O público reclamaba música en galego, e Prudencio Romo estaba preparado para dárlela. Por qué? Porque decía Prudencio, contoume, que no Instituto de Noia podía consultar todos os libros da biblioteca, fora un andel que tiña libros en galego, e que non se podían ler. Está ben dicir isto, lembrarlo. E basta que non se poden ler, a fascinación polo prohibido, cando non estaba con Serxe, devorou a Curros, a Rosalía e o seu veciño Francisco Añón. Entón xorde esa oportunidade de cantar en galego e Pucho Buedo, música para Pucho Buedo, estes mestres, son cancións eternas. Levaime, airiños. Claro, cando sale esa intrahistoria, e xa remato con Pucho Buedo. Pucho pediulle a Prudencio que lle musicase unha canción en concreto, O vello e o sapo, de Curros. O vello que perdeu todo, que clama contra o cego, e só lle responde un sapo que di cra, cra. Vamos, un, dos, tres, que di cra, cra. A ver, logo o poético de Curros é inmenso, porque na nosa cultura, polo menos, o sapo non é un animal de compañía. O sapo é o noxento, non? O que provoca, o que estarrece. Este home está tan desesperado que o máis noxento é o seu único amigo. Ben, entón, musica esa canción, a última canción de Pucho Buedo, que foi no ano 84, no fin de ano da televisión galega. E que é desa canción? Que raro, non? Un programa de fin de ano, e sen feito rodeado de confeti, de globos, e de... Que é esa canción tan triste? Ben, Pucho Buedo estaba morrendo e estaba vencendo. A canción indica ao final: mirou para os teos co puño pechado, e cara aos touzales rosmando marchou, cos ollos perdidos na escura extensión, e o sapo quedouse cantando cro, cro. Estaba morrendo e estaba reproducindo nun programa de máxima audiencia o saúdo libertario do seu pai e do seu irmán. Claro, as cancións son moi bonitas, cando coñecemos a intrahistoria, xorde a maravilla. E ese é o camiño. Pucho Buedo, non sei, é meu referente. Escuto todos os días e dame a absoluta felicidade. Pois un mito a outro, Arsène Iglesias. E que foi moi afortunado, é que xa imos puriles, xa imos ben, non coñecer ao mestre. Bueno, pois, a ver, cada un terá os seus gustos sobre o fútbol. Creo que o fútbol non ten ninguna épica. Non ten épica. Que ten máis diñeiro é o que gaña. Só hai un recuncho épico, que é a rebelión dos humildes. Cando os pequenos, cando os que non deben ser os primeiros, gañan. E aí aparece o noso Arsenio, non? Un equipo especialmente humilde, o Deportivo, e Arsenio ten esa oportunidade, e con o argumento da humildade consigue o máis grande. E sabe quen é, e non esquece de quen é. As cousas que decía Arsenio, non? Por iso era un sabio, non? Que me preguntaba: Arsenio, cando empatáramos co Rayo Vallecano, que faltou para gañar en Vallecas? Un gol. Arsenio, en Madrid, dicen en Madrid que van ganar de calle. Se xogamos na calle. Arsenio, non te sentes moi tenso por jugar en Vigo? Vou xogar en Vigo, se estou unha hora na miña casa. Era así, non? Era maravilloso. Sabes que todos os triunfos estaban dedicados a eses rapaces descamisados que veñen canda nós, dormen nas cunetas. Ben, nos, os discos diplomáticos no teatro, todos foron dedicados a Xenio Iglesias. Entón, de vez en cando, quedábamos con él para entregarlo. Quedábamos ali nunha adega, a adega Vilar Real, coñecida como Crego, que agora é unha sala de concerto, que se chama Mardirás. E chegaba Arsenio e dicía: a mí estas cousas non me gustan, pero se mas piden os nenos, teño que vir. Era maravilloso. A humildade e o respeto. E claro, se o teu ídolo é o teu veciño, pois ti tamén podes pensar que podes ser un bon xogador de fútbol. E falamos da Coruña, neste caso, unha cidade tan pequeniña que deu dous dos mellores xogadores de fútbol da historia deste deporte. Foi Amancio e Luis Suárez. Luis Suárez, que vai quedar grabado, vou non contar, é unha lenda que se conta no noso barrio. Sabes que Luis Suárez foi o primeiro que foi chamado Il Divino. Co traspaso foi para Barcelona, co traspaso xa para Milán, din que se financiou boa parte do Nou Camp. Bueno, e contese no barrio. O Luis Suárez era o tempo do meu pai, xogaron xuntos ao fútbol, a Nirai, por suposto, valeu con Luis Suárez, todo o Monteano valeu con Luis Suárez. Dice que ele xa estaba casado
E que en Italia, claro, toleou, non? Entón estivemos en unha fer, non sei se foi con Gina Lollobrigida, con unha destas. E di que foi o propio padre Carballo, o cura da parroquia ali, e dixo: Luís, ándame dereito, lendas, non, sen ningún beixo de realidade. Xa non lle podemos preguntar, infelizmente. Non, aparte non que yo preguntaría. E o terceiro mito do que che quería preguntar é justamente a protagonista do libro este, que é o último libro que publicou Xurxo, que é Luisa Villalta, que é a autora que se dedicou o Día das Galegas do ano pasado, que tú tuveches certa relación. A ver, Luisa Villalta literalmente cambiou a miña vida e foi a vida da literatura. Ela publicou un libro que se chama O outro lado da música, a poesía. Sí. E ese libro di dúas ou tres cousas. A primeira, que en toda a nosa estética musical xa foi codificada polos gregos. E a segunda, que toda a literatura galega, pero tamén castelán, alemán, francesa ou, non sei, de Islandia, está mal contada. Porque ten moi boa letra, pero falta a música. Falta a música. Cal é o primeiro monumento da literatura galega? As cantigas. As cantigas. Non sei a vos, para mí explicaron as cantigas con moito lixe aplen, moito paralelismo e nada de música. Non hai dereito. Estamos contando as cousas a medias. Cal é o gran monumento do Rexurdimento? O primeiro monumento do Rexurdimento? Os cantares gallegos de Rosalía de Castro. Cantares gallegos. Que facía Rosalía? Pois ia pola aldea, unha rapaza de pequena burguesía pola aldea, e escoitaba: campanas de Bastavales, canto vos oio tocar e morrome de soedade. Veña ese coro. Agora que sabemos tanto, e non continuaba, claro, as famosas glosas, que sabemos tanto de Muñeira Bella, e de Pandereteras, gracias a Mercedes Peón e a Felixe Segada, todas elas, entendemos mellor o que é esa arte. Nos recibimos a Rosalía vía os cantautores, maravilloso, Mancio Prada, non? Mancio Prada é maravilloso, pero cuidado, hai que decir as cousas, fallou a prosodia. El non di campanas de Bastavales, di cámpanas. Cámpanas de... Ese libro, toda a literatura grega é a literatura cantada. Luisa Villalta é un punto de inflexión para entender o que é a propia literatura e o que viran os propios estudos de literatura. Pero o que ocorre? Que esa faceta non se valora de Luisa. Ben se viu, falose de Luisa poeta, da dramaturga, da narradora, sí, que era música, pero ninguén fala dela como teórica da literatura. Fixemos un concerto, penso que foi moi bonito, polo 50 aniversario da Facultade de Filoloxía en Santiago, hasta fixemos un himno. Escribe tamán en verba polan, este o tempo de lua. Dixemos, que bonito, porque claro, era un concerto protagonizado por exalumnos e exalumnas. Aí cantou Reixa, cantou Uxía, cantou Leo RMK Poná. Dixemos, que bonito que a Facultade de Filoloxía foi un motor da literatura galega, da música galega, nunhas clases nas que non estudamos nunca nada de música. E non hai dereito. Mirade, o complexo de superioridade ata a chegada da imprenta, a poesía e a música foi o mesmo. Coa imprenta chegou unha poesía que se podía ler, pero o complexo de superioridade que hai para coa música por parte de literatura, de certos sectores, é tan grande que un poeta que escribe para facer cancións non se lle chama poeta. Como se lle chama? Letrista. Chega a palabra, non? Letrista. É unha palabra que está casi cuspindo desprezo. Claro, pero ahora chegamos ao paradoxo. Cales son os letristas máis fecundos da literatura galega? Pois Rosalía de Castro, Cruz Enríquez, Cesarino Ferreiro, Manuel María. Chámase este letrista. Bueno, vou contar o último... Non somos conscientes disto, pero está ben citarlo. Unha vez tínhamos que entrar unhas reguefas, non encanto unhas reguefas, se mo piden, dedicadas a Delgado Gurriarán, que ven chamado da Biblioteca de Estudios Locais da Coruña. E chamei un amigo, Manolo Maseda, un gran mestre de reguefa. Entón, veo un académico, non vou dicir o nome, porque aparte xa non se trata da súa figura, senón se trata desta educación tan limitada que recibimos sobre literatura e a música. E o home estaba por ali, moi cordial, paternal incluso, e ao final fallou o subconsciente e dixo, porque ia dar unha conferencia, por iso, e voulle falar de cousas serias. Como se a música popular non fosen cousas serias. E de onde ven ese desprezo para coa música popular? Ven directamente, a culpa é de Platón. Sí, o culpa de Platón, pero vou explicar brevemente. Platón, na súa república, Aristóteles na súa política, ponderaban os instrumentos apolíneos, os instrumentos de corda, de Deus Apolo. Por qué? Porque fomentan o logos, podes cantar, podes falar, e fomentan a orde social. Pero tiñanlle medo, establecían instrumentos apolíneos, dionisíacos, as trompetas, por qué? Porque traen a revolución da festa, e cando hai festa, xa non hai clases sociais, non alto, non abaixo. E esa idea, resumindo moito, pasou á Igrexa Católica, co elemento engadido do pecado.
a festa, o pecado, o sexo, non sei que, pasou a ilustración e pasou ás facultades. E hoxe en día estudamos literatura sen ninguna referencia á música. E non hai dereito. Iso é a grande mensaxe que nos dá Luisa Villata, o reencontro entre a literatura e a música. Para entender ben a literatura temos que acudir á música e para ese reencontro entre os mundos podemos crear unha literatura moito máis plena e moito máis linda. Non sei se está facendo caso e non é dereito, pero eu seguirei aí teimudo sempre reivindicando esta unión entre os dos mundos. Claro que sí. Ademais, non sei se te la honra ou o pecado de facer que Manuel Rivas cante nunha canción túa. Sí. Non podemos dir que sexa a idea, ben cantar. Pero é igual, pero todos que ver, é que é un momentiño. A mí tamén se me dá ben cantar. Cantar ben, digo en serio, non é se fase modestia. Cantar ben había dous, pero morreron. Un só dixe Pucho Bueno e outro Pavarotti. Si, logo todos temos dereito a cantar. A música ten que ser unha parte. E que todos esses comentarios, non? A ver, vou non dicir de outra forma, como facemos agora, se cantamos varias veces, non? Se estamos nunha palestra, intervene, e logo ten que intervir, pois, sobre todo no ámbito académico, outra persoa, é moi normal que aconteza, que diga a outra persoa, eu non vou cantar, eu de música nada, non, de música, non se penso para min, pero que expresión tan pública de ignorancia? Eu non coñezo a ninguén que diga eu de xeografía e letras nada, eu de conducción nada, eu de anatomía nada, pero de música, parece que a música popular é unha cousa menor, que é imprescindible. Está moi metido na nosa cerna. Isto ten que ver tamén que falamos das pandereteiras, antes o desprezo que había para a música, para a música das traballadores da conserva, ou en xeral para reivindicar a parte musical de toda a alta literatura. Pero nada, ímolo cambiando. Temos que ser felices, temos dereito a ser felices. E por favor, non lle digades nunca a ninguén iso de que ti non cantas e cantas mal. Esa prepotencia, que somos nós para limitar a alguén desa dimensión da felicidade que é cantar. Así, como conclusión vital, agora que xa friso os 60, é dicir, o segredo, só hai un segredo para a felicidade, que é cantar cos teus amigos, cos teus amigas. Non hai outro. Pois seguimos aí na ruta, seguimos... Estaba brincando con de Manuel Rivas, No, Manuel Rivas, non se malentendido. pero Manolo, a ver, Manolo non participa do canon do que é cantar, no sitio final, pero gusta de cantar, encanta, non? E a canción na que canta é moi ser bonita. muller para levarte dentro, Galicia, Galicia muller, Galicia amante. Manolo Rivas foi quizá unha das primeiras persoas da súa xeración que reivindicou a Pucho Bueno. E ten dedicados varios poemas a Pucho Bueno e hai unhas imaxes alucinantes, maravillosas de Manolo Rivas con fular e melenita e Pucho Bueno en chándal en Panorama de Galicia. Recordades aquel programa Panorama de Galicia? Sí. Bueno, Manolo Rivas había 5 minutos aí, 5-10 minutos que non estaban valeiros e Manolo entrevistaba a quen quería. E aí fixo entrevistas grandiosas, por exemplo, Carlos Diez Xestal. Ese material desapareceu. Todo. Sí? Desapareceu todo, un desastre. E se conserva legosamente o de Pucho Bueno. E por que pude entrevistar a Pucho Bueno? Qual foi a excusa? Que Pucho Bueno en aquel momento fora nomeado presidente da Asociación de Enfermos Renais. E con esa excusa aparece esa grabación que están dous mitos da cultura galega contemporánea falando de música e de poesía, por suposto, non? Cantas cousas bonitas temos no noso redor e hai que poner en valor, claro. A verdade é que sí. Pois quería rematar a entrevista que nos contases que ten que ver, sei que xa contaches aquí, pero isto é como outro público, que ten que ver este libro con esta librería. A gran travesía de Chiruca Macallás. Ten que ver todo. Porque Chiruca vive arriba. Esta historia conta é unha novela, por tanto leva moitos outros temas enleados dunha patroa de pesca, que por certo foi música, existe música, toca no grupo heavy, chamase Forza 12, que dicir o máximo, non? Aquí está, que é patroa en Gran Sol e é patroa e chega a ver esa pedra de Roncal que falamos antes, Sí. o Conde Marín. E aquí escoita cantar a serea. Pero a serea de verdade, a serea destes mares. Porque nos falamos de serea, pensamos nunha rapaza loira, que peitea, non, pero que ahora a xente que anda no mar, os barcos, son mariñeiros senegaleses. E escoita cantar a Mamí Guatá, a serea negra, a nai auga. Ben, pero nesas aventuras, ela vive nunha cidade, chamase Sarneres, ten moitos nomes, que é ao mesmo tempo Vigo e Coruña. E reside aquí, no primeiro andar desta casa. O que pasa é que me fixonos unha xogada moi fea. Non veo a presentación. Loxa? Que excusa, que estou pescando... Timbrar na casa. No, chamei na con antelación, escribimos tal... que estou facendo unha marea no rocal. Pois cambia a marea, a mí que me digo, non. Pois aí está. E entón, penso que falando o valor da literatura, grazas á literatura,
contese a palabra que falamos antes do éxito, a capacidade de tecer vínculos entre as persoas. Gracias a música e a literatura, pois coñecín en Monforte, en Segade, non? Segade era, non? Ao lado do bar La Capilla, coñecín a Gonzalo e a Maribel, e hicimos esa amizade. Parei tantas veces nesta casa que é o templo do libro galego, grazas a estes traballos literarios, que esta casa que representa tamén o mellor. É moi fácil botar piropos, pero é así, hai que botalos, porque o templo do libro galego está nun barrio obreiro, na Rusia chiquita, aquí na Dourada, nos Choróns, xa na Porta do Calvario, e ten un nome humilde, de papelería, non? Cartabón, pero Cartabón é un nome máis grande, porque Cartabón que é? É o ángulo recto, é a dimensión pitagórica. Sabemos que Pitágoras non era matemático, era músico. Estaba buscando a música das esferas. Entón nos entramos aquí, e claro, temos esas claves alquímicas, ou esas claves, sí, que iba a decir masónicas, alquímicas. Entramos aquí e estamos entrando nesa dimensión da alta literatura que representa Biosbarria. O sea, que isto é a felicidade, a revolución dos humildes, das humildes. Esa é a clave. Cando acontece iso e traballamos en colectivo, iso é a felicidade. Os outros camiños podense seguir, e hai xente que os quere seguir, pero por desgraza, hai persoas maravillosas, pois seguro que coñeciches moita pedantorro. Sí, bueno, tes unha novela que algo fala diso, só conducen á frustración. E nos declaramos iso, a vida e a construcción en colectivo. Felicidade de compartir tempo contigo, Xos. Moitísimas gracias. Gracias a ti. Hai que cantar. Cantamos o que queiras. Pois, Música literal. Sinto ruxir o vendaval, quen poidera fuxir de aquí con este temporal. Ao revés. Sinto ruxir o temporal. Veña, 1, 2, 3, 3. Sinto ruxir o vendaval, equivoquei. 1, 2, 3. Sinto ruxir o vendaval, quen poidera fuxir de aquí con este temporal. Outra vez. Sinto ruxir o vendaval, quen poidera fuxir de aquí con este temporal. Sinto ruxir o vendaval, quen poidera fuxir de aquí con este temporal. Mira, agora outra vez. Vamos a quitar aquí, outra vez todos, con forza, sentindo flor. Sinto ruxir. A ver esas palmas. 1, 2, 3, aí estamos. Hai que facer todos son xuntos. 1, 2, 3, 3. Sinto ruxir. Moi ben. O vendaval, quen poidera fuxir de aquí con este temporal. Sinto ruxir o vendaval, quen poidera fuxir de aquí con este temporal. Ala non me dio esas palmas, ala non me dio do mare, ai ala non me dio do mare. Hai unha cousiña branca que será que non será, é o mar que se alivanca, é o mar que se alivanca. Ai la relo, ai la lo, veñan. Sinto ruxir o vendaval, arriba, quen poidera fuxir de aquí con este temporal. Sinto ruxir o vendaval, quen poidera fuxir de aquí con este temporal. As ondas do mar son brancas, ai as ondas do mar son brancas, e no medio a marena, coitadiño de quen nasce, pra morrer no medio dela, pra morrer no medio dela. Ai la lelo, ai la lalo. Ai, sinto ruxir, que me
ese temporal. Sin corrusir no vendaval, que volver a fuxir de aquí con este temporal. Medre Dios Guardia, Medre Cartabao, Medre Literatura, hay que decir Medre, Medre Dios Guardia, Medre Cartabao, Medre Literatura. Muchísimas gracias, es la bici. Deixa falperra, peniche bousas, dende saia volta pra Riosa. Veño das cíes e no miro boia, chiño en son del colla. Praia da Manquiña, Monte da Guía, Praia da Lagoa, Monte da Madoa. Dunha hostia morren 6, neno en son de teis. La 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 la, hey! La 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 la, son do deporte. A velas, a velas, a velas, unha partida brava de futbolín. A velas, unha partida brava de futbolín.